Mira, hai xente que acertou, eu non sei se o café vai ser o mellor. Cristian, antes de entrar nesa polémica, porque todo o mundo tiramos do café, pero hai xente que dicía, eu, por exemplo, intento adaptarme ca rutina e demais, que importante isto, Sobre todo iso, non? Se vos parece, repasamos un pouquiño así por riba esos pequenos trucos, non? Que podemos ter a nivel de adaptarnos, non? Sempre é recomendable non planificar a viaxe e virse o día antes de que comezamos a traballar, non? Se podemos ser 2 ou 3 días, para eses días ir incorporando, pois eso, por o despertador para despertarnos sempre a esa mesma hora e intentar manter esa rutina xa un pouquiño antes para irnos adaptando e que o corpo non leve ese batacazo de golpe porque despois pode ser moito peor. No traballo, antes de irnos, podemos ter planificado como aquelas tarefas que sexan máis sinxelas para o primeiro día, vale? E se podemos, incluso, imaginades que é un traballo que ten pois, moita que responder, moitos correos electrónicos, se podemos ir limpando e priorizando aqueles urxentes algo nas vacacións, vai nos axudar a volta non estar con tanto o camiño. Ir preparando sobre todo iso para non levar ese golpe que non sexa tan forte. E sobre todo, sabedes o que vai influir moito? A ver. Que o traballo que temos que nos realice. Entón, se nos gusta moito o traballo, estamos contentos cos compañeiros de vir, vamos sentir esa volta, esa síndrome, pois vai nos durar moitos días ou incluso nin a temos, porque se vamos felices ao traballo, isto vai desaparecer. Eu sei que vos aquí vides encantados. É que nós sempre que veño será aquí, que tes. sentímonos... Que che pasa a ti cos compañeiros e as compañeiras? Sentímonos Se ti tes sofocos eu non. Eu sofocos non teño, teño cansancio. Que sofocos, estou cansado todo o día. Pois Pero eso polos influe compañeros. moitísimo, moitísimo. E despois, que pasaba? Cando non dormíamos, que víamos que temos problemas co sono e tal, claro, ao final, despertamos a mañá e temos que arrancar o traballo. Non nos chega esa enerxía porque temos que suplementar ese déficit que nos produce esa volta ao traballo, ese estrés, ese desgaste mental que nos produce o voltar. Entonces, claro, sempre, que facedes vos? Cando saides da casa, o despertador soa, parece que non che chega hora nin para ducharte, nin para vestirte, de que tirades? Eu que poríamos estes exemplos, non? Que desayunaríades, non? A ver, Rocío, tú, que desayunarías cando che pasa iso? Se vou así de apurada non me dá tempo nin almorzar. Eso é o principal erro que cometemos. Claro. Ou tiramos sempre de tomar ou un cafeciño, un vaso de leite, ou un zume, imaginade, con eso, unha magdalena, un pastel. E que pasa mal? Eso é mal porque ao final vai nos a proporcionar, a parte das graxas que poida ter eso, que non son nada sanas, Bueno, pode producir... un día para recuperar a... Sí, pero isto vai ir día tras día, vémolo, porque se pecamos un día, o seguinte vai. Entón, estos son rutinas, como do ximnasio. Témolo que ter como algo, como traballo. Igual que temos que ir a traballar, pois temos que concienciarnos de comer san e ir ao ximnasio e facer deporte. Entón, eso non podemos ceder, porque unha vez que cedemos, ala imos. E isto pasa con isto, é dicir, queremos enerxía. Ao longo da mañá, que tiramos de bebidas enerxéticas, que xa sabedes todo o impacto que ten, que se retiraron aquí en Galicia. No, eso sí que no. Horroroso. Prohibidísimo. Nin Temos cheiralas. que intentar facer que a enerxía que obtemos que nos manteña un pico ao longo de toda a mañá, é dicir, que non teña esos picos e esas oscilacións, non? Saímos da casa, pico de glucosa, ao cabo de 2-3 horas vamos a estar como se non coméramos, non? Xa intentando picar, debecidos por facer algo. Entón, este é o remedio, Cristian. Este temos un desayuno ben sabedeiro e ben saudable que nos vai garantizar manter esa enerxía durante toda a mañá. Entonces, se vedes... Pero traes alcatrán aí, que é isto? Estos son semillas de chía. Ai, semillas de chía. Eso é maravilloso para regular a glucosa. Sí. Sí, no noso organismo vai facer eso que falábamos dos picos, vai manter esa enerxía ao longo de todo o día. Entón, eso é moi Unha cousa tan importante. pequena, ti mira que ben. Pois é un Semillas de alimento chía. perfecto. E se incorporamos, imaginade, aquí hoxe trouxemos un yogur, non? Un yogur natural, e podémolo sustituir por, imagina, por leite ou auga quente, ca avea, mezclemos os copos de avea. A ver, moi xa, Moi xa, porque vai facer que esa enerxía se manteña ao longo do día, non ter ese pico. É moi saciante, por así decirlo. E temos o mismo ese aguacate, non? Son grasas sans, proteínas boas, que están tanto no aguacate como nos froitos secos, que temos que incorporar pois, neste batiburrillo que podemos facer, xa ben sexa co leite ou con lácteos. E por que temos chocolate negro? Que ves aí, pilla Por que van. temos chocolate Eu xa sei negro? que che encanta. Este vai o que me gusta. Por eso trouxemos hoxe, porque o chocolate é un alimento perfecto, sobre todo que ten alto porcentaxe de cacao, non o puro, que é máis negro, porque vai proporcionar esa enerxía que necesitamos extra nestes momentos de baixón e de adaptación. Vai como un estimulante natural que é fantástico. Unha así que non la pasa, Cristian. E despois teñemos a último detalliño xa para rematar, que é a froita, non? Evitar os zumos procesados e sempre a froita mellor enteira. Ai, pois ti mira.
Bueno, pues quedamos aí con estos consellos. Oe, que eu vou tentar tirar por aquí, vais a ver, máis polo chocolate tamén. Tedo que intentar incorporar, eso de verdade, día tras día, sobre todo nestes momentos que está todo o tema máis débil e que nos costa esa adaptación despois das vacacións, tirar desto, evitar esos suplementos e cousas que non nos Tomamos fan nada. nota, de verdade que sí, Cristian, porque sempre acertas, como para non tomar verdade nota, que sí, sempre acertas. Quero che facer unha pregunta, que é un tema moi serio, porque cando un quere estar só, ten todo o dereito do mundo e non pasa absolutamente nada. Pero falamos da soidade non desexada, que eras persoas que cada vez, por desgraza, son máis, que se atopan un pouco soas, non? Agora ven outra vez o outono e demais. Que podemos facer para evitar a Sí, soidade? afecta moito. Que dicir, un de cada 5 galegos padece, e sobre todo non é só xente maior, pasa tamén a xente nova. Entonces eu sempre digo, intentar aproveitar aquelas actividades que máis nos gustan, o baile, a danza, facer deporte, sair a pasear, e sobre todo, se podemos, en compañía de quen sexa, porque hai xente que está soa. Entón, facer grupos de iguais, reunirse e buscar actividades, non quedarse na casa. Facer unha actividade que te leva a coñecer a coñecer xente, Que a veces danos un pouco de pereza de coñecer Sempre. xente, pero a través de actividades. Sempre, axuda Cristian, moitísimo. moitas gracias porque vou falar Moi ben. precisamente de algo que pasa Hasta logo. en Vigo.